Xurado, vou por detrás, veña. Así non vos quito o A plano. ver se teñen boa sorte as nosas parellas. A ver, vamos alá, veña. Bueno, hoxe a encargada de falar de como fixeron as nosas parellas de Lugo e máis de Compostela é Monse Rivera. Contanos. Pois comezo cos pastoriciños, que é a súa primeira semana, e a verdade que é unha grande alegría poder ver parellas tan novas en riba deste escenario e con tan bo facer. Pensamos que verdadeiramente mirando cousas como as que vimos hoxe, o futuro do baile tradicional galego está garantido, e ben garantido. Dito todo isto, paso á valoración xa máis específica. Fixérono con moitísima naturalidade, sorprendente polos noviños que son, e sendo a súa primeira intervención, sen ningún tipo de complexos, a por todas, como hai que sair cando se sae en riba dun escenario. Si lle aconsellaríamos a Miguel que controlara a altura dos seus brazos, que empezou moi alto e logo se lle foron baixando pouquiño a pouco, pero bueno, é normal tamén. E a Marta que traballara un pouquiño a cadeira, que ten que bailar un pouquiño máis femenina. Tamén aínda eres moi noviña, e bueno, que eso é unha das cousas que se aprenden cando xa tes dominadas outras técnicas, pero podes intentar traballar a cadeira que xa estás no tempo. Moi ben, a verdade que foi unha actuación sorprendente. Moi ben. Forte aplauso. Que alegría escoitar estas cousas. Para Marta e para Miguel. Bueno, ímonos a Compostela, non? A ver Compostela. Fran e Paula. Imos a Compostela, unha actuación correcta, ben feita, como nos teñen acostumbrados. Quizáis a escolla dos puntos foi un pouquiño sinxela para o que eles poden facer. Non estamos dicindo que fora de baixo nivel, pero nos pensamos que esta parella pode darnos un pouquiño máis, que están aí como guardando as cousas na recámara, e hai que dalo todo cada día, non aí guardando o millor para despois. Vimos a Fran máis relaxado, bailando cos brazos un pouquiño como lle pedimos, relaxouse bastante, e Paula traballou ben a cadeira nos puntos e esqueceuse do máis fácil, de traballar tamén nos picados, que se es capaz de mover a cadeira así nos puntos, nos picados ten que ser tirado, o sea, non ten que costarche nada, é simplemente pensar en facelo. Un conselliño: bailades moi ben de parella, hoxe bailaste ben de parella a nivel visual, pero quizáis a coreografía que estades usando é máis de grupo e non vos axuda a dar ese completa imaxen de parella. Pensad un pouquiño na coreografía que estades empregando, que sexa máis de parella. E bueno, con isto xa acabo. Non para. Magistrado. Somos magistrados do baile popular. Agarrado ou xa pasamos a calificación, Monse? Por min falo do agarrado, No, digo o que teña que decir o xurado. Ademais que foi sorprendente ver como os pastoriciños fixeron o agarrado moi ben, pese a diferencia de altura, que eso complica un agarrado moitísimo, complica. E aí Miguel fixo varios pasos distintos do punto base, ca súa parella, moi ben. E, bueno, os aderezos sin problema ningún, son uns expertos, non hai nada máis que decirles. Bueno, a ver, puntuación logo, porque vai a ser a sorte das nosas está parellas. emocionante, en función de todo o que dixo, Monse, bueno, xurado, en Xa definitiva. tomaron notas parellas. A ver logo, que pasa? Pois, para a vindeira semana, queremos ver as dúas parellas en riba de escenario. Sí, señor. Parece moi acertada, a mí particularmente que non me entendo nada. Moi ben. O merecen. Os de Baralla, moi ben, os de Compostela, que prácticamente están xa clasificados para a próxima ronda, porque serán 5 puntos os que acaden a vindeira semana. Pase xa o que pasa. Si os acadan, exatamente. Teñen moitas posibilidades, de logo 4 se os teñen asegurado. Pois, señoras e señores, atención co que vende contado. Bueno, antes vamos co chiste que estaba prometido, pero que vende contado no escenario, que está preparando aí a banda cultural municipal de Mondariz e los del Río, que va a haber unha hermandade curiosa. Estaremos atentos. Primeiro vamos a ver tabla e logo conto delito. Veñala. Con 5 puntos temos os Maragatos de Candeán, 5 puntos Rebuldeiros da Coruña, 5 puntos Soldras de Teis, 4 puntos Aderezos de Santiago, 2 puntos Xaxas de Saxamonde, 1 punto Unha Mailo Outro de Beade, 1 punto Pedras do Muiño de Pontareas e 1 punto Pastoriciños da Pastoriza. Felicidades a túas parellas, gracias xurado, gracias Charanga, Lito por